Sei perfectamente que vivimos tempos enormemente difíciles. Tedes que entender tamén moitas veces que afrontar novas situacións como as que se dieron a raíz da reforma laboral, incluso para unha propia estrutura como o noso sindicato, co grande e forte que é, afortunadamente, moitas veces se fai difícil poder estar a altura realmente do que queremos. Eu teño claro que a CIGA, como calquera organización, se pode equivocar e pode non facer as cousas o mellor como debería. Teño claro tamén que a CIGA é a única organización sindical neste país que pode establecer e facer real unha alternativa ao dominio do capitalismo salvaxe que temos estes días. Tederén claro que non hai outro sitio onde traballar. Neste sindicato ten que coller aínda moita máis xente, moita máis clase traballadora e temos que procurar que efectivamente así sexa. Eu sei que nestes últimos 2 anos, sobre todo, nos vimos envoltos en situacións extraordinariamente difíciles nas empresas. Nos detectamos perfectamente que é moi difícil a día de hoxe convencer os traballadores e traballadoras de defender dereitos cando sabemos que existe unha porcentaxe de desemprego tan elevada que é que utiliza precisamente como ferramenta para intentar intimidarnos e atemorizarnos nas empresas. Vivimos situacións difíciles porque xa o comentou tamén antes, por exemplo, a compañera Transi, na mentres foi o debate, que en moitos dos casos nos vimos abocados a asinar convenios colectivos que podedes ter a certeza que ningún dos compañeros e compañeras que estamos aquí estaríamos a priori en situación de poder asinarlos. Tedes que ter en conta que obriga de todos os que traballamos nesta central sindical e que formamos parte dos organismos de dirección, a nos obriga é sempre pensar. Se topades algún día un compañero dun organismo ou un compañero liberado ou liberada que se acomoda, que non quere combatir e que en él, é él, quen tira para atrás e non somos traballadores, ese compañeiro, o mellor, ou compañeira, que se toma un período de descanso e de reflexión. Eu, en todo caso, entendo que o noso papel sempre ten que ser de tirar para adiante e, evidentemente, teñen que ser finalmente os traballadores e traballadoras, como dicíamos no informe, non pode ser de outra forma, que nos tomen a decisión. Pero o noso sindicato, por instinto, ten que ser sempre combativo. Quero aproveitar este congreso tamén para, en todo caso, pedir disculpas polos erros que poden ter cometido ao longo destes anos. Eu sei que cando bueno, pois un lle dan responsabilidades, evidentemente ten que aplicalas, ten que facelas e está claro que non se pode facer sempre todo ao gusto de todo o mundo. En todo caso, que saibades que, bueno, que o traballo realizado agardo que fora bo para a central sindical, agardo que fora bo para a federación, agardo que fora satisfactorio e que conseguiramos, en todo caso, avanzar. Tede ben claro que o que estou comentando non é máis que dicirvos que podedes ter ben claro que o meu objetivo na vida, fago o que faga laboralmente, vai ser sempre de aposta, de compromiso a esta central sindical da que penso seguir participando como salvador hasta que me xubile e se podo, pois, un pouco máis. Tedo tamén bastante claro. Compañeiros e compañeiras, é fundamental que teñamos presente que esta política de recortes e de precarización das nosas condicións de traballo, a patronal vai a seguir con ela se non conseguimos parala a través da movilización e a través de estar moito mellor organizados e ser moito máis. Eu creo que este é o grande reto que temos por diante e é o que temos que transmitir a todas as nosas empresas, a todos os nosos afiliados e afiliadas. Non estamos vencidos. A patronal ten que ser consciente que non estamos vencidos nin nos vamos deixar vencer e que calquer medida que tomen de recorte de dereitos vamos a responder solidariamente con contundencia. Cataluña estamos a vivir unha situación de emerxencia nacional. Temos unos niveis de paro do 27%. Temos un paro da mocidade do 54-55%. E un 20% das familias do meu país están na situación de pobreza e exclusión social. A destrucción da economía productiva do tecido industrial campou as súas anchas demasiado tempo por a nosa terra. Os intereses de Madrid ou de París e puxeron nos días sí, día tamén os intereses das clases populares dos países catalanes, pisando a nosa contorno natural e a nosa xente. E no medio deste escenario desolador, apocalíptico e dantesco, unha parte do meu país, os países catalanes, neste caso Cataluña, toma forza e convértese en social e institucionalmente a maioritaria opción independentista. Unha independencia que nos contemplamos como unha oportunidade de crear un novo escenario. Unha oportunidade para crear un Estado que non sexa un fin, unha ferramenta.
para xerar unha sociedade unida, diversa, forte, democrática e, sobre todo, con capacidade que a maioría dos catalanes e das catalanas, que somos traballadoras, teñamos o dereito a decidir o noso futuro como a nación e como